Que me ia dicir a min que os meus anos me había poñer a estudar? Quen che ia dicir a ti que os teus anos habías empezar a estudar? Os anos. Cada idade está para a súa cousa. Cando tes 10, buscas amigos. Con 20 buscas rapazas. Ou non. Mais adiante buscas a ti mesmo. E vendo que hai, volves buscar rapazas. Onde carallo as atopas? Patético. O peor de teres facendo maior é que mira as novas xeracións e pensas: que noxo, que futuro nos espera con todos eses ananos fanáticos de Shin-chan? Mira que trompa, que cacho trompa, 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 trompa! Algún día eses ananos han gobernar o mundo, de verdade. Se alguén ten que ser o referente ideolóxico do meu futuro presidente, prefiro a Shin-chan antes que os Teletubbies. Igual ese é o meu problema. Que és un Teletubby. Que me estou facendo maior. Vólveme máis maniática, máis particular coas miñas cousas. Vamos, máis insoportable. Imbécil. Estou como susceptible. Discuto por calquera cousa. Nin sequera o incenso me calma xa. Enseguida me poño de mal xenio. Está ovulando, fixo. Non pode levar 3 meses seguidos ovulando, ten que ser outra cousa. Está menopáusica, fixo. Mágoa que non teña zapatillas para todos. O día que un home se pare e intente comprender os sentimentos dunha muller, vaille dar un derramo cerebral. Que claro, falta de costume. Ai, nos que deixar. No fondo sonche todos como nenos. E sálvanse, que nos xardís de infancia só admiten inscripcións ata un límite de altura, que senón... Ai, xa me sinto moito mellor. É que onde estea unha amiga, que se quiten os homes. E iso? Se va xogando xadrez cun neno. Ajá. Pois mira, está ben que xogue contra xente madura. Falo de Sebas, claro. Leva xogando toda a mañá. Sí. Como lle vai? Ai! Volvíchelo facer! Mira, es un... Toma! O xadrez, un exercicio san, todo un xogo de estrategia. Unha guerra de mentes, probablemente o deporte máis nobre que existe. Ese meniño do carallo xa me gañou 5 partidas seguidas. Esa é a grandeza do xadrez. Non importa forte que sexa o teu contrincante, senón o poder do seu cerebro. Un cerebro duns 8 anos, non che dá vergonza, Sebas. Ei, que xa fixos 9, Ai, criatura, que máis che terá a perder? O sorriso dese neno ben vale a túa humillación. Ai, despois de gañarme 120 euros, xa podes sorrir, xa. Ostras, pero xogas cartos contra un neno. Sebas, parece mentira que... Poneuche 120 euros. Sí. Ese microbio gañouche 120 euros. Mira ben, Diego, a que mete medo. Ten unha mente fría e calculadora. Aterrador, sí. Como o neno do sexto sentido que falaba cos mortos. Ai, que película, Resulta que Bruce Willis estaba morto desde o principio. Toma. Moitas grazas, Sebas, moitas grazas. Moitísimas grazas. A tomar polo saco DVD desta noite. Veña, Sebas, en serio, que ese mocoso che gañou 5 veces? Sí. Un neno que seguramente mexa na cama levouche 120 euros. Que sí! Ai, espero que saiba a miña nai. Sempre o avisou de que non xogase cartos cos outros nenos. Sí, é unha pena ver marchar os cartos en remedio. Claro que... No. Bueno, sí, teñes unha oportunidade, pero... non, deixa. Veña, Diego, dime. O xadrez é unha ciencia, e todas as ciencias se poden aprender se ten un bo mestre, claro. Quen ti? Por suposto. O xadrez é unha cuestión de actitude. O único que necesitas é preparación psicolóxica. Pois marcho para casa. Sí, pero marcha tranquilo, farei de ti un campeón. Un detalle, non vai a ser que me engane, Nisto do xadrez, cando comes unha peza, contas 20, non? Claro, Xa me parecía... Xa estou aquí entre sen chamarra. Non esperaba este cambio de plans, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir, sempre mellor sen contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual,
no cuando se ve ascensor. Teño unha festa esta tarde e non teño nada que poñer. Vaya, 10 con unha alerta vermella. Exacto. Que é? Un cóctel, unha cea, unha reunión social, unha orxía. No, oficialmente é unha reunión de vellas amigas do instituto. E oficiosamente? Encontro de lurpias no que unhas lles restregan as outras o felices que son. Entendo. Teño que necesitas. Eu chamolle vestido va que fode. Genial, genial. É que a última festa levei unha mini e as outras botaron toda a noite facendo comentarios ás miñas costas. Sí, algunhas fan esas cousas. Pero non penses mal, que elas son unhas rapazas encantadoras. Moi riquiñas, pero... Pero? Pois que Uxía sempre critica os mozos das demais. E o último que tivo ela foi no parvulario. Gustalle moito rexubar, sabes? Sí. Conta. Pois Luz vai de super estilosa. Pero copiou yo peiteado a nai, e dai non hai que na mova. Hai que ver como son, sí. Cando a reunión de amigas eu non falto nunca, porque a que non está poñen a caer dun burro. Sí, non, e iso é o mellor destas xuntanzas. Sí. Non o quería dicir eu. A ti tamén che gusta? Porque a ti todas amiguísimas, verdade? Pero en canto dá a volta, darche unha puñalada nas costas. Iso sí, co mellor do sorriso. Desde logo, se pensas ben, as mulleres metemos medo, Non, é que fai falta ser simples, coa cantidade de cousas boas que se poden facer no sitio de poñer pingando as outras. Burras, carallo. Lucía, non podemos permitir que isto nos pase nunca a nós. Prometámonos que non nos prexudicaremos nunca. Formamos unha irmandade. Sí, veña. Sempre seremos sinceras. Por moito que nos custe. De acordo. Irmandade, veña. Prefires un pacto de sangue? Irmandade. Sí. Que che parece se empezamos la irmandade cun xesto de boa vontade? Sí. O vestido, recórdalo. Sí, que cabeciña teño. É un vestido que nunca debiches. Gardo para as grandes ocasións. Faime moita ilusión que o leves ti. Ai, grazas, Ana, non sei que faría sen ti. É que teño unha titoría mañá e, claro, por culpa diso non puiden comprar o vestido. Preparada? Sí. Tachán! É un deseño meu. Ai, sí, diso non hai dúbida. Que non dis nada. Gústache? Bo, vaya pregunta, claro que che gusta, gustaría calquera. Vou xa lo centro de atención da festa. Sí. Raúl, pon unha cervexa para un desfalecido. Raúl, desfalecido. Como está o servizo, non? A culpa é miña por andar metido en bares de mala morte. Hola, Fran. Ben, Nuria, que tal? Como está a nosa pianista favorita? Es que diches algo o último día. Vinta entrar e dixen vou saudar esta xente. Ademais, falamos de volvernos ver. Incluso falaches de convidarme un café. Sí, pero é que eu soncho un desastre para esas cousas. Sobre todo para convidar. Ademais, tiña que falar contigo. Verás, é que necesito un veterano. Non sabía que cheían os maduriños. Necesito un veterano da facultade. É que teño problemas cunha materia. Cunha só, que sorte. Como estou buscando a alguén que me axude, pensei que... Pois, se necesitas axuda, non tes máis que buscarme. Non fai falta, sempre o podes ver aquí. Tamén me pode ver no meu piso. No que teño de aluguer. É que comparto piso. Que vivo con... Mira, doucho enderezo e ves cando queres, vale? A casa está aí detrás. Vale, moi ben. Xa te chamarei, Adeus. Que contentiña marcha, Queres dicir algo? Nada. Non estarás insinuando que a min esa rapaza que... Eu? Raúl, como faz para soltalas así sen dicir nada? Non te preocupes, Fran, se a min tamén me gusta a rapaza esa. Pois xa deixou ben clariño a que se refería co de maduriños,
Así que controlando que eu vine a primeiro. E agora que? Pois movo alfil para pechar a torre. Por suposto. A que sí? Por suposto que esa é a xogada dun sen sustancia. Como sen sustancia? En que se non fago iso o rei quedou descoberto. O rei queda descoberto. Pero por que non te centras no importante? Pero hai que salvar o rei, o xogo vai diso, O Diego. xogo vai diso, o xogo vai diso. Non, ti sigas así tan curto de miras que xa verás. Non sei, Sebas, decepcionasme. Pensei que tiña algo que facer contigo, pero... Diego, este non é un mal movimento, non entendo por que dis que é malo. Aí está a clave. Por que te preocupas tanto por entender? Ti seguro que es deses que pensa que a partida se xoga no taboleiro. Ai non, vai resultar que a partida se xoga no outro lado. Todo xogador experto sabe que a verdadeira partida ten lugar na mente. Viches Operación Dragón, de Bruce Lee. Home, claro, en DVD con todos os extras. E como explicas que Bruce, que era prácticamente anano, dera esas malleiras? Porque era un fenómeno. Pola forza mental, Sebas, pola forza mental. Primeiro metía o medo no corpo coa mirada. Despois metía aqueles vídeos. Xo! Feito isto, que o difícil, pois viño fácil darlle lavazadas a todos. Todo é estrategia psicolóxica. Pero, Diego, eu penso que Bruce Lee pro xadrez mellor alguén tipo Kasparov. Ala, un media nena que non ten nin media hostia. Bruce Lee, se falamos de gañar. Pero, Diego, o xadrez é un xogo da razón, un xogo intelectual. Aquí para intelectual eu estamos. E non te confundas, o xadrez é competición. E toda competición é un desafío psicolóxico. Entón, tanto estudo de estrategias, tantas escolas de xadrez, para que, Diego? A cultura nunca está de máis, pero para gañar necesítase outra cousa, algo máis. Pois eu penso que para gañar... Nunca oíches que non hai que pensar sen non sentir. Sí, esa frase soame de algo, sí. Cando esteas diante do inimigo vasme agradecer este adestramento, porque ali has estar só. Xa. A ver, que farías neste caso? Así. Pensaste na xogada? Non, de pensar non poñer o cabalo diante da torre para que mo coman, Diego. Perfecto! Agora o teu contrincante sabe que estás disposto a todo para gañar, mesmo a sacrificarte, mesmo a facer xogadas inauditas, absurdas, ata imbéciles. Ay, de verdade pensas que isto pode funcionar? Eu non penso, Sebas! Eu sinto! Lucía, que tal o pasaches? Que? Na festa, que tal o pasaches? Funcionou o meu vestido. Ai, sí, claro. Claro. O vestido que levei gustou moito. Xa sabía eu que teño un ollo. Preguntaronche pola deseñadora, va que sí? Pois sí. Pero que, Ana, que agora estou moi cansa, de verdade. Voume deitar, vale? É que xa sabes que nas festas... Cara, de antes deixeme ver que tal se queda vestido. Orgullo de deseñadora. Non. É que lle fixen unha mancha pequeniña. Quero lavalo antes de morrerche. Agora que somos unha hermandade, unha mancha no vestido non importa entre nós as dúas. A outra fulana calquera seguro que lle retorció o pescozo. Pero entre nós as dúas que somos da mesma hermandade. Ai, non, que é de picota. De licor de picota. Claro, xa sabes que a picota... Picota? Ai, Deus, picota, deixa de ver. Vaya, pois, eu non vexo mancha ninguna. Muller, por non ver, non vexo nin sequera meu vestido. Claro, é que... Deixei no amollo. Que quero dicir na tinturería, pola mancha. Lucía, quedamos en ser sinceras unha coa outra. Sí, quedamos en contárnoslo todo. Ainda que nos doia, non? Muller, mellor se non doe, pero veña a contar. A ver, é que este vestido é dunha rapaza da facultade que ten un gusto, pois... Como diría eu? Pois máis afín o meu. É que estas rapazas non habían aprazado o teu deseño, Ana. Porque elas son así, que non aprazan. Xa. Pero iso non quere dicir que ti teñas un pésimo gusto en cuestión de roupa, Non, porque se fose así, eu diría xo seguro, Xa. Claro, tía, porque somos unha irmandade. Guau! Ana, mira, propóñoche que mañá vayamos de compras. Para liberar tensión e afianzar a nosa irmandade. Que che parece? Ti non tiñas unha titoría na facultade? Sí, pero queda anulada.
porque eu aínda teño prioridades, e as irmás primeiro. Estupendo. Vémonos mañá. Xa podo ir cambiando de titor. Ollo que desta vez tamén aposto eu, Xoga os teus cartos e os meus. Sobre todo non te descentres, e que nada te distraia, Sí, iso. Acórdate de Bruce Lee, Bruce Lee, Sí, é a inspiración que necesita Sebas. pro xadrez. Sí. Ah, claro. Como vai a partida? Ben, pero para xa de distraerme, queres? Distraerte a ti. Sí, forza mental, Raúl, forza mental. Estáme ben por preguntar, sí. Mira que lle dixen que non pensase. Sinto, Diego. Non te preocupes que a culpa non é túa. Ai, non. Non, a culpa é miña por mandar un neno facer o traballo dun home. Tes razón. Veña, Diego, acaba ti con ese cativo de 9 anos. Faría, non teñas dúbida. Se soubese como se movese maldito al fin, había saber o que é. Cago en tal. 120 euros ao carallo. Perdoa por perder os teus cartos. Non, contigo xa falarei despois. Si, aproveita. Xa terás noticias miñas. Mangante en miniatura. Diego, é un neno. Que queres? Escapouseme. Ven aquí, xa, home! Non, si, mellor xa, e cagando melodías, Tranquilo, Diego. Perdemos unha batalla, pero non a guerra. Mamá, o xadrez é un deporte. Como que un deporte? O xadrez é un xogo. Ai, iso tamén, mamá. Sabía. Pedro, que o rapaz se nos meteu ludópata. Dille algo. Veña. Ai, mamá, espera. Sebas, acórdate de deixar sempre a reiña pro final. Moi bonito. O rapaz xogando os cartos e ti ainda lle das consellos. Dille algo de xeito. E quitaslle algo. Pedro! Sebastián, nada de xogo. Oiches? Que cando se xoga, voan os cartos sen te dares de conta. Oh, dixo nada. Carallo, se me deu de conta. Cago no neno. Pero que estábamos, mamá? O xadrez non é un xogo de vicio, mamá. É un deporte. Deporte. O xadrez é vicio, Sebastián. Os deportes son o ciclismo, ou o fútbol, ou a petanca. Pero estar sentado diante dun parchís non é deporte. Pero que dis, mamá? Mira para Kasparov. Ui, que isto xa empeza a soar a mafia de rusos, Mamá, Kasparov é un campeón mundial de xadrez. Mira, como non son quen de explicarcho, mellor non cho explico. Resumamos, estades ben? Moi ben. Eu tamén. Un bico, mamá. Chao, quérote moito. Bicos. Moi boa, Sebas. Está Fran? Aí o tes tirando no sofá. Amañando un resorte do sofá que debe estar solto. Se estás ocupado, volvo noutro momento, Non, xa case está. Listo. Fran, o sofá estaba perfectamente. Non se... Sebas, non te metas en conversas de maiores. Veña, pro cuarto. Sebas, pro cuarto. Supoño que ves para que entremos en materia, non? Na materia da facultade, digo. Sí. Podo sentar? Sí, claro. Pois, por algún sitio tenemos que empezar, non? Exactamente que materia é esa na que che teño que botar unha man? Cálculo infinitesimal. O que chamaríamos botar contas así polo alto, non? Polo infinito, digo. Moi ben, pois poderíamos empezar por... Por mirarmos os teus apuntamentos de outros anos. Sí, iso sería perfecto. Pero resulta que eses apuntamentos deixellos a unha xente desta que nunca vai pola clase, xa sabes, ten que haber de todo, e perdéronos. Vaya. Pero se é por apuntamentos non hai problema, eu podo conseguir o que queira, teño contactos, se soubese a cantidad de cosas que teño de... Non, mellor que non saibas o que conseguín. Nada, que digo que mañá mesmo podo che ter eses apuntamentos, os de cálculo infinito. Infinitesimal. Sí, eses tamén, non hai problema. Vale, gracias, Fran. Nada. Ata logo.
Sebas, ti sabes algo de cálculo infinitesimal? Nin idea, iso é da tua carreira, non da miña. Mira que a mí iso me dá algo. Eu penso que algunha vez fun á cafeta da facultade, estaba xogando unha partida e estaba todo Cristo nun exame diso. Fran, así que llevas botar unha man a Nuria cunha materia da que non tes nin idea. O caso é conseguir pos apuntamentos. Seguro que coñezo a alguén que... E despois, prepara unha clase maxistral. En menos de 10 minutos teño a Nuria comendo na palma da man. Xa. Sebas, o dos apuntamentos como vai? Por peso ou por palabra? Que? Estás lista, irmá? Sí, xa marcho. Dirás marchamos, non? Tía, máis eu. A onde? E logo non quedamos para ir de compras. Para reforzarmos a nosa irmandade, non? Ai, sí. Por aquilo de que me mentiches, desprezache o vestido que che deixei, levache o vestido de outra tía e rompiche o noso pacto de irmandade. Pois non me acordaba en absoluto. Ai, muller, non te poñas así, non? A ver, podes saber onde vas? É que quedei cunha amiga, mira ti por onde. Unha amiga máis afín en cuestión de compras. Parecece mal? Porque se che parece mal, dimo con toda sinceridade, irmá. Pois non. Non me parece mal que quedes comigo para ir de compras. Eu falto unha clase por ti e ti me deixes tirada. Grazas por seres tan sincera, Lucía. Irmá. Isto é inaudito. Onde iremos parar, A ti que che pasou? A mí non me pasou nada. A que lle pasou é a universidade, que están acabando con ela. Desde cando te preocupas ti pola universidade? Todos nos debíamos preocupar pola universidade, empezando polo goberno. Estou moi decepcionado co rumbo que está tomando a universidade. A verdade é que tes razón, porque xa non é o que era. Están convertendo a mocidade do futuro nuns insolidarios. A que sí? Sí. Aqueles ideais que se respiraban antes xa non se respiran, Lucy. Ti sabes a como me cobraron estes apuntamentos? A prezo de cubata. Increíble. Era iso. Para que necesitabas ti uns apuntamentos? Necesito uns apuntamentos de cálculo infinitesimal. En que negocio andas ti metido con iso? E iso é o peor de todo, que é un negocio sen beneficios. Pódelo creer? Non. Ti facendo algo a cambio de nada? Non, rotundamente non. Son para Nuria, que lle prometín que o sabía conseguir e non a podo deixar tirada. Agora que se chego a saber o prezo... Sí que son para Nuria. Sí, que habían ser para min. Non, para Nuria, claro. A que ven ese ton? Non sei. Ti saberás. Ti é Nuria, claro. Non vayas por aí porque non, non o digas. Eu non dixen nada. Eu non penso dicilo. Que tes con Nuria? A ver, que faiche tilín, non? Non. Si, algo de tilín sí que che fai. Non. Un tililín. Non. Pagas por uns apuntamentos para ela, pisar a universidade. Non. Fas cousas a cambio de nada. Que pasa algo, Fran? Non. Si. Non pasa nada. Eu ás veces axudo a xente así, gratis. Merda, acabo de dicir a palabra gratis. Ves? Ves como está raro? Por Nuria. Non estou raro, son o mesmo Fran de sempre. Non. O verdadeiro Fran cobraría. Sí, pero o verdadeiro Fran, ao mellor, atopou que non abrandase. Algo pasa con Nuria. Non pasa nada. Eu sigo sendo o verdadeiro Fran, o mesmo mangante, egoísta e materialista sen escrúpulos. Así son eu. Un tío con clase. Obxectivo? Derrotar un poderoso inimigo. Un poderoso inimigo de 9 anos. Eses son os peores. A ver, para acadar obxectivos necesítanse estrategias. Primeiro, adestramento mental. Que non valeu para nada. E segundo, un bo paquete. Diego, que isto é xadrez. Un bo paquete de software. Mira. Power Chess. Power Chess. Power Chess, que en cristián significa xadrez poderoso. É un programa de xadrez profesional. E que queres facer con isto? Creo que está claro que quero facer. Trampas. Facer trampas? A estrategia é facer trampas, Diego. Mira, con ese mocoso non temos nada que facer polas boas, así que
Polas bravas. Non vai funcionar. As trampas sempre funcionan, algo bo teríamos que aprender de Fran. Ai, mira, ti a facer trampas. No xadrez e na guerra todo vale. Que non vai funcionar, Diego. Por qué? Porque facer trampas é mentir. Eu non minto. Seino. E teño todo previsto. Serei eu quen minta. Non entendo nada. Xogarei eu contra o neno. Ti estarás na barra co ordenador portátil e este programa. O paquete Power Cheese. Exacto. Así irásme indicando os movimentos que teño que facer para derrotar ese condenado neno. Como che vou indicar os movimentos sen que o neno me descubra? Faremos como no tute. Faremos sinais. Mira. Por exemplo, o alfil. O cabalo. A torre. O peón. O peón. A raíña. A raíña, así. Entendo. A que tes gana de darlle unha boa malleira a ese condenado neno. Sí, quero machacar. Así se fala. Sí. Imos deixar que un neno de 9 anos nos humille. Non. De despois que será o seguinte. Non sei. Adolescentes quitándonos as rapazas. Ese rapaz vai aprender a meterse con xente do seu tamaño, Vais a arrepentir de meterse con nós, Diego. Sí. Somos un pouco patéticos, non? Veña! Así. Aquí ten os teus apuntamentos. Quentiños. Fresquiños. Grazas, Fran. Custouche moito conseguilos? Nin imaginas. Non imaginaba nin eu. Cago no tipo das lentes. Parecendo unha persoa moi ordenada e disciplinada. Sí, son dun colega meu, un tipo moi metódico. Hola. Hola. Mira, é o teu colega o que che deu isto a que clase vai? Non vai a clase. Entón, como ten apuntamentos? É porque non é alumno. A min gustame facer as cousas así, Nuria, o grande. Estos son apuntamentos dun catedrático. Vizoso. Vizoso é o apelido do catedrático. Do único catedrático de Departamento de Mates. Non, estos son apuntamentos doutro catedrático, dun que xa está retirado. De feito, está retirado, non vive aquí, e non vive aquí porque está morto. Nós éramos moi amigos, sabes? Afectoume moito a súa morte. Os apuntamentos deumos a súa viúva. Pois... estaba pensando que... nada, esqueceo, non quero abusar de ti. Non, abusa. Pois que se me deses ti algunhas clases. Se non che importa, digo. Muller, importarme non me importa, pero é que eu dando clases podo ser, como mínimo, sorprendente. Podíamos quedar esta noite a estudar un pouco. Feito? En serio? Sí. A min o da adecuación de números naturais a grupos alxébricos, pois non hai ninguén en toda a facultade que adecue números como a min. Alucino con que saibas tanto sen case ir á clase. Vamos, sen ires nunca á clase. É que iso ten unha explicación. Eu son xa autodidacta. En moitos aspectos da vida. Por exemplo, mira, este botón. A que está ben cosido. Pois fixeno soiño. Asombroso. Increíble. É que, para min, a universidade ten un trato moi deshumanizado, sabes, impersoal, cunha morea de xente correndo por ascender, tipos que te extorsionan por unha manchea de folios. Pero eu son partidario dun ensino máis personalizado, sabes, dun trato directo entre o mestre e o alumno. Pero como na universidade eso non hai, pois non vou. Agora, se ti queres que che dea clases, pois establecemos un vínculo directo e o carallo. Por min, perfecto. Hola, Nuria. Hola, Lucía. Tardísimo. Marcha para clase. Aquí che deixo un libro por se o queres mirar. Vale? Ainda que non creo que che faga falta. Non. Ata logo. Sebas, ti sabes quen é un tal Corolario? Non, comigo non contes. Veño, Sebas, que ainda non che pedín nada. Non, pero valo facer. Ofreciches de ti a darlle clases a Nuria. Eu teño outras cosas que facer, Fran. Ai, así que además de pasarlle os apuntamentos tamén lle das clases particulares. Tilín non, Tolón. Lucy, Non, ni nos soñes. Valo facer ti soiño. Sebas, onde está o relador? Non sei. Veña, Lucy. Non, marcho.
Por certo, como fixeches para convencer a Nuria de que sabes matemáticas? Me soltaría la típica parvada de que es autodidacta. Sí. Autodidacta. Hola, niña. Hola, Lucía, vas a algures? De compras? Con algunha amiga afín? Ai, pois non, desta vez vou soa. Vou comprar un relador de verduras que debín de perder o que tiña. Un que tiñas todo podre que non usabas nunca. Pois sí. Non o terás ti, non, a niña? Pois sí, meu ben, regalaches-mo hai meses. Ai, non, prestaría cho hai meses. Así que como tamén son unha ladrona. Ah, non, eu non dixen iso. Agora que se pica. Pois mira, sabe o que che digo? Que iso da Irmandade é unha parvada. Ah, pois ten razón. A Irmandade de Mulleres queda rota. Desfeita para sempre. Sebas, ven aquí. Un consello. Non te fíes nunca da palabra dunha muller. Ai, falle caso, é un bo consello. Vou comprar un relador. Ai, non, por favor, entra na casa e collo que me regalaches. Non che quero quedar a deber nada. Ai, non, a que non se quere deber nada son eu a ti. Ai, sí? Sí. Pois aínda me debes un diadema que che prestei. Pois podes quedar con el. Pois devolvemo. Pois devolveme ti os zapatos, fuxia. Que desgrazas que pasan na vida, que mas eu xa non somos Que tristeza tan grande que teño, esta rabia que levo por dentro, curar as miñas feridas. Sebas, teño unha notición. Acabo de falar con Neno. Entón estiveches con el? Estaba no bar desplumando uns aparvados. Uns como nós. No, nada que ver. Nos imos recuperar os cartos. O Neno está disposto a xogar comigo. Claro que temos que poñer 300 euros riba da mesa. 300? Eu non teño 300 euros. Dico que lle custa unha videoconsola. Eu tampouco teño videoconsola. Tranquilo, Sebas. O meu plan é infalible. Instalache o programa. Aquí o tes. Oh. A ver, imos ver. Estudache ben os sinais. Que é isto? Torre, 3, D. Moi ben, agora. Beón 4. Moi ben, agora. A ver. Diego, para min que o cabalo non lle pode facer iso a raíña. Non, home, non. Que me pica. A ver. Esta, non? Que la detengan, que su... rapaces, vos sabedes o que é o grupo abeliano? Non. É un tal corolario? O corolario é a conclusión, Fran, entendes? E, por certo, non pensarás que cun par de horas lendo iso vas a ver de cálculo infinitesimal, non? Un par de horas, levo 12 minutos e xa teño todo case medio controlado. É que non sei como a xente suspende isto, de verdade. Porque vai aos exames, Fran. Ese é o problema. Vou para dentro, ainda teño media hora para estudar álgebra lineal. Pois é lineal, todo recto é o carallo, non? Cabalo 4! Aí estamos! Aquí tes. Supoño que che fará falta porque é a depiladora de bigotes. Queda con ela, querida. Se cadra necesitará ti máis que a min. Non a ti. Vale xa, Podes saber o que vos pasa a vos as dúas? A que ven esta guerra? Pois ben, aquí está claro que non se pode confiar nas amigas. Exacto, a iso ven. A que non se pode fiar na... Lóxico. Que? Lóxico, digo. Xa era hora de que vos desedes de conta. Non se pode un fiar dunha muller.
Nen sequera unha muller se pode fiar dunha muller. Ui, Diego, que me está entrando unha zapatillosa así por dentro. De feito, o mellor que podíades facer é non falarvos máis. Así aforraríamos os vosos contiños de rexoubeiras, os ataques de histeria arbitrarios, os... non teño que poñer, a vida é tan injusta e por favor... Cala! Ai, os berros, esqueci os berros penetrantes. A ti tamén, Lucía. Ostras! Delle! Un pouco forte demais, non che parece? Entón, ímonos afianzar nos coñecementos que xa levamos adquiridos. A ver, pon aquí. Fran, levamos toda a tarde para resolver este problema. Precipitación. Xente nova leña verde todo fume. É que non damos saído do sitio. É que nada, o que hai que facer é poñer un sólidos alicerces. A ciencia basease niso, pero non, aquí todos queredes chegar a probar a primeira todos os exames e sacar a carreira en 4 anos. E iso non pode ser, inconscientes. Tes toda a razón, Fran. Pero levounos hora e media a pasar da primeira páxina do libro. E xa sei de memoria a dedicatoria que lle fai a autora á muller. Moi ben, ves? Xa levamos aprendido unha páxina. E sacaches algunha conclusión de todo iso? Sí. Que este home lle quería moito a muller. A min pareceme moi romántico que alguén lle dedique tanto esforzo a outra persoa. Horas de traballo, meses de estudo, e despois dedícalle todo o seu amor. Non che parece impresionante? Sí, genial. Os paxariños cantan e todo é primaveras e todo iso, pero aquí estamos para estudar, non? A ver se estes apuntamentos che sirven de algo máis. E ti que serías capaz de facer pola persoa que queres? Esganalo. O das lentes tiña que esganalo. Mira o que pon. A suma integral dos espazos baixa normal da función, pero quen entende isto? É para poñerse dos nervios ou non? É porque é a mesma materia, Fran. Sí, a mesma materia reservada. E vaya merda de apuntamentos. Fran, aínda non me contestache a pregunta. Nuria, se cadra para ti é un pouco desesperante porque és novata, pero eu estou intentando resolver este problema, vale? A ver, déixeme ver. Xa está, aquí o tes. Comproba a solución. E agora contesto o que che preguntei. Non te das conta que fan falta meses de estudo para resolver un problema como... Como fixeches? É unha integral directa, de caixón. Ah, de caixón. Resulta que a señorita ten un golpe de sorte e resulta que xa é de caixón. Pois mira, non metiche o resultado dentro dun cadradiño, e iso resta puntuación. Va, que non sabías, Podemos seguir noutro momento coa materia? Pois mira, sí, casi mellor sí, porque a mí xa me doi a cabeza. E queres que che faga algo? Non quero que me fagas nada. Mellor seguimos mañá. Vale, o que teño un empacho de libros. Xa sabes por onde seguir. E a pregunta que che fixen? As respostas están todas na última páxina. Sebas, podo falar contigo un momentiño? É que teño un problema. Non podo, estou moi ocupado. Gracias, Sebas. A ver, é que estou anulada co Dana porque non me gusta nada estar enfadada con ela. E ademais, creo que me pasei co do bigote. Non creo que lle parecera tan mal. Se non lle parece mal a Diego, pois non. Non, pero non estivo nada ben o que lle dixen. Claro que ela non é por nada tamén se pasou, Sí, aí tes razón. Podes saber que demo estás facendo? Nada, cousas privadas. Sebas? Que? Estou xogando ao xadrez. Non, ti non estás xogando ao xadrez, é Diego. Ti o único que faz son xestos de imbécil, por qué? E non me mintas. É que yo estou botando unha maga a Diego. Botándolle unha man? Que pasa, que Diego move as pezas seguindo as instruccións deste portátil? E ti dillas facendo sinais, non? É iso? Sí. Sebas, non me digas que lle estades facendo trampas a ese meniño ou vomitarei de noxo. Pois vai vomitando. Sebas! Ai, é que estamos xogando 300 euros. Como? E hadeslle facer trampas a ese neniño? Pero como podedes ser tan miserables? Pois así, con certa naturalidade. Acabouse! Devolve
portátil. Non. Eixe devolver o ordenador cando acabe a partida. E xa lle estás dicindo a Diego que xogue como o mellor saiba. Se sabe, e sen trampas. Ai. Isto é xa que mate, non? Así que xe teño que parar outra vez. Sí, xa me parece xa. Sí. Ah, sí, recordo esta man. Anda, pois veña, toma, ricura. Pero queres explicarme que carallo pasou? Onde te lo ordenador? Quitei yo eu. Por que é lamentable facerlle trampas a un meniño? Ninguna palabra, Diego. Xa che digo, xa. E agora van os nosos cartos. Viva Herodes! ¡Ay, Diego! Estamos acabados. Ese monstro de 9 anos está nos desplumando. Vai pagar a carreira co que nos saca? Non me fales de estudos, Non sei, eu debería matricularme en ciencias da praia, técnicas de sofá ou algo así. Que pasou, Fran? Fixemos ridículo diante de Nuria. De Nuria e de tantas outras, Fran, porque... Polo menos ti quedas mal diante dos adultos. Pero Diego máis eu somos o cachondeo dos parvularios. Si, o voso é peor. Ademais, a culpa non é miña, é destes apuntamentos de merda. Pois parecen vos. Mira, letra de rapaza. Está claro que sempre son elas as que coñen os mellores apuntamentos. Eses non son os apuntamentos. Son uns folios que deixou aquí Nuria. Ah, pois a letra é moi parecida. Por non dicir que é a mesma. Non pode ser. Estes apuntamentos son de Nuria. Cago no cabrón das lentes. Oe, Fran, ti daslle clases a Nuria porque está cachonda, non? Obviamente. Se estes apuntamentos son dela, está claro que non necesita que lle dean clases. Claro non, clarísimo. E se non necesita que lle dean clases, por que che pide a ti que llas deas? Porque esa filla de Pitágoras está burlando de min. Pero, Fran, non, home, o que pasa aí é que... Vasme dar ti consello sobre tías? Home, claro, está clarísimo que Está clarísimo que Nuria mente máis do que fala, que estes apuntamentos son seus e que non precisa un profesor. Ah, claro, por iso tanto riso e tanto porque a mi cabrona está eu pasando de medo mentras eu fago o ridículo. A non ser que sexa todo unha aposta. Que Fran, estás paranoico. Claro, é todo unha aposta, Sebas, todo unha aposta da xente da facultade para acabar coa miña reputación. Que reputación, A Fran? miña, Sebas, é ben sei do que falo, que eu son xente desa. Pero esta tía vai ver. Homes, non hai que nos entenda. Diego, sobre o que dixeches onte, en serio que pensas que son a rexoubeira histérica e que é mellor non fiarse de min? O mellor abstéñome desta conversa, Sigo perexada con Lucía. Xa, estaba claro que entre volas dúas a cousa tiña que acabar mal. Por que? Porque sodes mulleres. Ui, xa caguei. Sí, xa cagaches. A ver, que queres dicir con iso de sodes mulleres? Pois xa sabes, mulleres, seres humanos de xénero feminino, caracterizado por ter cromosomas... Diego! Sí, vale, non, mira, o que quero dicir é que, mira, entre nós os homes, pois, hai unha especie de camaradería que non existe entre as mulleres. Explícate. A ver, poñamos por caso unha típica discusión masculina entre amigos, non? Pois un di que a existencia é ontolóxicamente improbable, mentres que o outro mantén que a metafísica... Diego! Vale. Un di que o Madrid é o equipo do goberno e o outro di que o Barça apesta. Vale, Pois nada, discutimos, berramos, dámonos unhas hostias e xa está. Tan amigos como antes, porque sabemos que no fondo a amizade é o máis importante na vida, non o fútbol. Non sei se este exemplo concreto... as mulleres? As mulleres. Poñamos por caso agora unha típica discusión femenina. Pois non sei, quen vai mellor depilada, quen comprou mellor nas rebaixas... Xa vale, sigue. Vale, pois cando xorde este tipo de discusión, que facedes as mulleres? Pois no sitio de facer de lo normal, que sería cagarvos en todos os mortos, darvos unhas hostias e xa está, o que facedes é... Comportarnos como persoas? Non. O que facedes é guardar ese cabreo. Despois alimentádelo en segredo ata convertelo en odio. Ese odio, guardádelo para vos mesmas desa maneira tan femenina, non? Que decides, non, querida, non me tes nin que pedir perdón, pero no fondo odiades, sabes? Odiades desa maneira que vos vai medrando nas entrañas. Non. Mira, o que eu quería dicir en realidade, onde eu quería chegar... Ana. Corre, Diego. Sí. Corre. Sí.
Estáis por todas las partes, me cago en tal. Hola, Ana. Hola, Lucía. Penso que debíamos falar. Hola, Ana. rapazas. Oe, Ana, é que yo vin a Lu que depilaba o bigote cun chisme deste. Se quería saber se doe moito. Que yo, bichas a Lucía? Debemos escapar sen querer a niña. O do teu bigote tampouco é un segredo de estado, Confesarse un pouco na sombriña que tes aquí debaixo da nariz, xa está. Eu como unha idiota que estaba pensando en perdoarte. Perdóame ti a min. Non, son eu a que tiña pensado aceptar as túas desculpas. Pero doe moito. Cala! As miñas disculpas. Era o que che me faltaba, que me tivese eu que disculpar. Adeus, Ana. Non, adeus ti, Lucía. Así andades despois de mala uva, claro. Estiven repasando a partida que A xoguei partida que perdiches. Sí, estiven vendo A que... pesar de facer trampas. Que sí, pero escoita, vin Encontra que... un neno que non levanta ni 5 palmos do chan. Que sí, pero atende. Hai algo que nunca. Cando Lucía che quitou o ordenador, eu xa tiña a partida prácticamente gañado. O rapazo e quedaban, pois, un cabalo, un rei e non sei que máis, pero aínda así, gañou. Como? Aliegin. O que? Alexander Aliegin. É o que fixo para gañarvos. E quen é Aliegin? Un ruso, campeón mundial. O que fixo o rapaz é o famoso remate grego de Aliegin. E ti por que sabes tanto de xadrez? Diego. Pero ti sabes onde saca o neno todas as súas xogadas? Por que non dixeches nada? Non preguntastes? Estabas vendo como nos desplumaban e non dixeches nada, O Raúl. xadrez é unha guerra, esta non é a miña. Pois quedas reclutado agora mesmo. Podes gañar a ese mocoso. Sí. Apostaremos por ti. Podemos sacar unha pasta. Diego, é un neno. E son 300 euros, Raúl. Penso ben, 300 euros por mover un par de pezas. E, sobre todo, machacar ese neno do carallo que xa me ten ata os mesmísimos. Está ben. Entón vai xogar. Farei o que sexa con tal de non escoitarvos. E para que deixedes esa historia do neno e do xadrez dunha vez, porque miradevos, dades pena. Ai, xa me tarda velo suplicar, arrastrarse, pedir clemencia. Humillado, desmoralizado. Traumatizado. Por favor, estánme dando arcadas. Hola, que tal? Mal. Que pasou? Senta, por favor, temos que falar. Mira, é que cometín un erro e non sei moi ben por onde empezar. Fiaime destes apuntamentos e resulta que son unha auténtica merda. Que? Pois que pensei que sendo dun amigo, dun catedrático nada menos, que serían vos, pero vese que quen nos escribiu é un auténtico cretino. Home, a min non me parece que estean tan mal. Non. O coeficiente intelectual dun berberecho, Estes apuntamentos son meus e son perfectos. Desde cando sabes? A ver, Nuria, a que ven que montaras todo isto? Primeiro, compro estes apuntamentos e resulta que son teus. E despois pídesme que che dea clases cando en realidade son auténtica experta. Que é todo isto? Unha aposta? Non. É todo cousa do tipo das lentes. Ten unha explicación moito máis simple. Ai, sí. Pois espero que sexa máis simple que o dos grupos abelianos. E non é por nada, Fran, pero pareces medio parvo. Non empezas a insultar, porque se empezas a insultar... Fran, gustábasme. Vaya. Ainda me gustas. Ocorreuseme das clases como desculpa para verte. Non pode ser que non me dese de conta. Eu, Fran, o de... Ei, nena, xa sei que che gusto, e pim pam pum, adeus, nena, e que pase a seguinte, non? Así era eu, e agora nin sequera me decato de que mandas detrás. Pois fun bastante evidente. Sí, a verdade é que parecías unha cadela en celo. Ei! É broma. Eu tamén fun bastante evidente, non? Para nada. Debería serlo.
Ti saberás. Non é lo de, ei, nena, xa sei que che gusta o pim pam pum. Ei, quen ri de último ri mellor, Imos de desplumar, papón. Abusa agora, abusa. Ai, mamá, gañaronme o xadrez. Ai, choromicando como un neno de 9 anos. Xáquena. Veña eses 300 euros, perdedor. Ai, Masterchef. Ai. Pedro, que faz aquí? Xa me extrañaba a min que tivais catecismo todas as tardes. A ver un momentiño, que está pasando aquí? Señora, isto é exactamente o que pareces. Sí. Sacándolle cartos ao neno. E non lle dá vergonza, claro. Dá, podeme creer, sí. Pedriño, colle eses cartos. Non, pero señora, que eses cartos son nosos, porque o rapaz desplumounos a esta e a miña, e claro, agora témonos que desquitar. Pois mira unha pausiña. Xa me poden agradecer que non nos denuncie. Desvergonzados. Menos mal que quedei coa súa cara. Xa o collerei eu a ese dentro de 10 anos. Hola. Podo? Sí, entra. Xa estou afeitada, así que... Como segues cabrada, pois mellor veño noutro momento. Non. Espera. Moi bonita. De verdade. Non. A verdade é que me parece espantosa. Penso que hai veces que é mellor non pasarse coa sinceridade. Si, esta é unha desas veces, non... Sabe lo que é? O que? Titúlase Lucía. Este mesmo. A niña, lamento todo o que pasou. Portime como unha parva. Non, fun eu que me puxen repurantísima. Non, eu fun cretina e aborrecida. É unha imbécil descerebrada. Pois anda, que unha estúpida. Por fin, rapazas, así é como se solucionan as cousas entre amigos, cunha boa batería de insultos. Así facemos os homes. Por certo, moi atinadas, Parva, repugnante, cretina aborrecida, imbécil descerebrada, estúpida... Ti non é lo que leva 3 días apostando contra un neniño, facéndolle trampas e perdendo. Como? Deixe, Lucía, non te molestes que así vas tardar moito. Mellor vamos coa versión resumida. ¡Oh, nin llegar! Ei, tía, non te pases que aínda mo vas mancar. Peña, Ana, que importa que Diego? Ana, por que me poses a cara? Ana! Diego, entras. Ti tamén tes envexa? Curroeme. Cala, Fran!
Que cales! Cala! Que non calas! Imbécil! Que somos curmáns, para. Power chess. Power chess. Que en cristiano significa... En cristiano. Seguimos grabando, señores. En cristiano, concho. Raúl, pron é... Ahora wake up. Con xelo ou sin xelo? Ai, que me quedé así. Sí que a vin. Sigo eu, coño. Pensei que xa acabar a frase, joder. Por suposto que esa é a xogada dun sen sustancia. Pero... Un sen sustancia claramente, eh? Vamos allá. Seguimos grabando. E non quedamos onte en ir de compras. Para... Non. Pois iso. Ah, pois tes razón. A Irmandade de Mulleres queda rota. Desfeita para sempre. Sebas! Un consello. Non te fíes nunca. Imos ver. Revisache ben os sinais. Sí. Sí, sí. Sí. Bueno, pues lo revisou. De que sí. Estamos bien revisados. Xa era hora de que vos deixedes de conta. Non se pode fiar dunha muller, nen sequera unha muller se pode fiar dunha muller. Ui, Diego, que me está entrando unha zapatillosa así por dentro. De feito, era xa tiña de ter feito hai tempo. Podes explicarme que carallo pasou? Onde te lo móvil? Quiteullo eu. Oi, Fran. Estes apuntamentos son de Nuria. Ti... Con o cabrón das lentes. Bueno, Ros, das clases a... Non sei. A que ven esta guerra? Pois ven a que está claro que non se pode confiar nas amigas. Exacto, a iso ven. A que non se pode fiar unha... Que? Lógico, digo. Xa era hora... Joder. No es culpa, señor. É que me amo un lío con tantas cosas que tengo que tener en las manos. Alego. Ya.